nós. Dá media volta na cama e apaga o despertador. Berta, meu amor, díxelo a súa nai, que quero para ti un futuro mellor. Agochados entre a roupa, leva os seus queridos libros. Pois non quere provocar a ira dos inimigos. Cando volve para casa, o seu buce atacado. Pois a educación das rapazas para os talibanes é pecado. Moito sufriu no hospital, esta é a súa Nobel da Paz, mas agora se va a loitar. Pois a educación dos nenos as guerras pode evitar. E agora repetide con nós como dicía Malala. A educación é a única solución.